Todos os retratos contan unha historia. E cada unha conta de maneira diferente. É imposible captar a unha persoa por completo, nin co pincel sobre a tela, nin co obxectivo sobre o rostro. E ti estásme mirando, pero esa que vexo non son eu por completo. O meu eu é o que fala. Non és ti quen me mira, o meu reflexo non és ti. Pero sei que me estás a contar algo, porque sempre hai unha intención. Ten que habela. Quizáis algúns retratos conten unha historia. Como o retratado chegou ao punto onde se atopa? Ou pode que sexa un estudo do rostro. O rostro como espello da alma. Ás veces un simple xesto pode levarnos ao estado de ánimo da persoa que o fai. Outras veces amósase como un símbolo de poder, como unha demostración de forza e de importancia. Miraste no espello e podes saber o que sientes. Miras os retratos e podes xogar, adiviñar unha vida allea. No teu caso, os teus ollos crávanse nos meus. Mírasme e a túa mirada desármame por completo. Eu son o teu obxecto de estudio. E aínda que ti sexas a obra, eu son a observada. Non é algo morto que me está mirando. Ti és o outro eu. Existes. O que me amosan os retratos é un fragmento da identidade do retratado. E se esa do espello son eu, a miña identidade, a forma de ser que un día inventei, será o meu papel no teatro de Monique Pérez.